Con respecto a los comedores escolares, como saben, trátase de un servicio relevante para a conciliación das familias e para fomentar o hábito saudable nos máis novos no ámbito da alimentación. Pois ben, hoxe licitamos a contratación de 133 comedores escolares gestionados pola Consellería agrupados en 23 lotes. O importe será de 18,4 millóns de euros. E vamos a tentar como novedade que se valore positivamente a inclusión de produtos de tempada e tamén de lácteos de orixe galego dentro das posibilidades contractuais.